As casas tiñan recantos, as familias eran grandes e os cuartos tiñan nome. O cuarto do cabo, o cuarto do reloxo, o cuarto do medio. Os veciños coñecíanse ben, falaban a cotío, ríanse terrires e ás veces rifaban, ou choraban se era tempo de vaguas. Os avós consentían, os pais castigaban, as nais protexían e os irmáns ou calaban ou falaban demais. Neste primeiro espazo vital recibimos, como diría Balzac, o primeiro impulso, que é a voz da natureza, e o segundo, que é a voz da sociedade. O pai dicía, ás 9 cenar. Eu, que non estuvera ás 9, estaba perdido. Eu que decidía a miña nai, iba a misa. Diálogs aparte, con filla e contestar a un pai. As familias daquela época eran esclavas. Unha nai levantase a mañá a facer 7 ou 8 desayunos, 7 ou 8 platos de comida, igualmente a cena, xa non contar a merenda, porque a merenda, xa se había un pouco pan ou dura mazás, comíanse. Recuerdo que, por ejemplo, cuando se ponía la comida en la mesa, y se había merluza, entonces, que era ella dividía las cosas, siempre se quedaba con la cabeza o con la cola pequeñita. Meu pai marchou, nos quedamos pequenos, pero ela fixo de pai e de nai. Pero moi ben, moi ben, moi ben. Que educou os fillos que non hai hoxe que non se educa como non se educou ela. Unha muller que non sabía ler nin escribir. Las oraciones que yo nunca perdí, y yo veo que conservan muchos mayores, las aprendidas al pie de la cama cuando íbamos a dormir de mi madre, ¿no? Jesucito, que eres niño como yo, ángel de mi guarda. Miña nai, eu creo que era moito máis intelixente, con un carácter máis forte que meu pai. Meu pai era máis corazón, miña nai era máis cabeza. Mamá, eu quero ir a tal sitio, que van tamén as miñas compañeras, deixen-me ir. Ai, espera que viña teu pai. E dicía eu, se me espera que viña meu pai, xa non xa solo da casa. Era especial con miña nai, porque miña nai levaba a batuta. Eu que decidía a miña nai, iba a misa. O respeto moito máis caro. Ai, mi madre. Aquilo, un respeto que non hai agora nin pola sombra lle pasa. Tratábase de usted, mi padre ou mi madre ou eso, pero con todo o respeto e con todo o cariño. Hoxe, xa, ás veces xa os fillos queren mandar máis que os pais. E logo dicen que son anticuarios. Mi padre, usted. Mi madre, usted. Miña tía, usted. Todos. Ti por ti como te apilladora agora, porque ti és nai, reprendes ao teu fillo e ele monta por riba de ti, a contestar. A contestar, monta por riba de ti. Daquela non se podía contestar así. Diálogs aparte, con filla e contestar a un pai. Había castigo. Y el papel del padre era es el que domina, es el señor de la casa, no digo el rey, pero sí el señor de la casa. O pai dicía, ás 9 cenar. Eu, que non estuvera ás 9, estaba perdido. En algún xa non entraba na casa toda a noite. Foi moi duro cos fillos. Non comía sola, con todos os meus irmáns. Moi duro, moi duro, moi duro. Por iso é que cando marchou para fora non choramos nada por ele. Cando unha nai era así algo mala ou así algo mala a doblar, decíanlles, é como un pai. A min papá prácticamente non tuvo tempo a enseñarme nada. Pero sí copiei as cousas dele. Eu a meu pai recordino pouco, pero meu pai era bo para os fillos. Acordo-me que ele botara ali uma temporadinha mal.
e levaban a comida ao cuarto arriba. E cando liban ca comida sempre chamaba por min. Carme, ven aquí. E antes de comer, empezar a comer, xa me cortaba unha miga do que fose e daba a min, porque queríame moito. Os castigos eran facernos traballar. E cando temos que estudiades á noite. Pois a mellor se quería ir a unha festa ou así, quedaba castigado, non iba. Ou quería facer calquera cousa que a usted lle gustaba e non lle deixaban facer en castigo. O castigo non era moito, pero que os corrixían, si, que lle estaban dicindo sempre mira que isto, mira que non fagas iso, mira que tal, iso era... O primeiro era ameazar. Levas un xasteirazo. Algunha, a mellor, a pequena bofetadiña así, era máis que unha caricia que... Bueno, sí, unhas bofetadas, pero de cariño. Eu que non lle daba bofetadas aos fillos non nos sabía educar. E teu pai xa non che dá educación, e se foras meu, xa che facía, xa che acontecía, non sabes? Ai, tens que educalo, tens que lle dar unhas patadas, unhas hostias, e tal e cual. E iso non era, iso era reprendelos, non educalos. Meu pai pegou unha vez unha bofetada por culpa de meu irmán o maior. Depois pasei pola pedra. Porque senón tamén andaba moito a vara, que había a moda do pau, sí. Unha vez levei unha pallera, pero desas de pernóstico reservado. A disciplina era como fixeras unha gorda, había malleira que non había. A disciplina era cuarteleira. Porque antes a mí pegaba meu pai e non lle dicía nada, ao contrario, que me iba a agachar ou corría por onde fora para que non me pescara. Daquela era o mundo así, a min tamén mas deran, todo o mundo lles daba, eu pensaba que a mellor maneira que era así. Buscábase todo e prestábase todo. Compartíamoslo todo entre os veciños. Entón, moitas veces poías as mulleres a facer a comida e resulta que non tiña aceite. E iba, mira, vai daquela veciña que che dé este pucillo de aceite. Elid, mire que me dea que a miña nai non ten isto e tal. E daba o pucillo de aceite e logo depois, cando villa, compraba porque devolvía, non? Tiñas falta dunha miga de pan, ibas á casa dun veciño, calquera deles, dos nosos, e se o tiñan, pois te prestaban. E ti o prestabas a eles. Eu acabábase meu gas e tiña que ir buscar un candileiro á casa do veciño. Acabábanse as cerillas e tiña que ir buscar lume á casa do veciño que tuvera encendido. Un calquera quería facer unha casa, pois todo mundo se prestaba a axudar a levantar as paredes e a facer a casa. Oxe non, oxe dille ter man, oxe, ven a botarme unha man ali e colocarme un ladrillo. Pero cobroche tanto, oxe. Todo o mundo estaba disposto a colaborar e a axudar, Ali o primeiro que acababa o traballo xa se iba a axudar ao que ou se estaba enfermo, ou se tiña o traballo máis atrasado, ou que fora, sin chamarche, era todo de axudas. Por exemplo, iba a botar unha finca, pois a veciña iba a axudar a usted, ou unhas patatas, e despois, pois nós despois íbamos a cara a veciña tamén a axudarle. Viñalle un trator a calquera para ir cargar ao monte ou tal, facíanche faltan que fora 10 personas e encontrábalas na aldea. Nós íbamos á erva e as mozas como a nós, de solteira. E decía a mamá, pero vos como enredastes tanto? Mamá, axudei a fulana, veciñas rosas. A fulana e elas tamén me axudaron a min. E apañábamos unhas ás outras, e axudábamos unhas ás outras. Todos nos levábamos ben. Ali non había rencillas con nadie. Nós tiñamos unha veciña que no inverno, como non había televisión, non había radio, non había nada, pois cada día unha veciña veña para a nosa casa e nós íamos no outro día íamos a comer unhas castañinhas ou uns fijiños e pasábamos así. Pois íbamos a botar a partida uns á casa dos outros, facías unha fogueira e ali botábamos, contábamos contos, porque non había outra cousa, chistes. E así. Pero naquele entonces no barrio, pois, pasáballe cualquier cousa a un veciño e xa estaban ali, a xente era moi solidaria. Se unha persona estaba enferma xa iban a ver, hai que te levar ao médico, ou vouche polo médico, ou
e había contacto coas persoas, cos veciños, e hoxe paso meses sin ver veciños, sin ter comunicación con veciños. Pasa que nestes puebliños pequenos conocémonos todos, e sempre nos descubrimos máis os defectos ou as virtudes tamén. Pero había xente destas folloneras que había veces que formaban cada galeo que ni a orde, peleaban incluso. Andábase moito a paus nas aldeas, berros de sempre discusións altas, estabas aquí, xa sentías discutir quen será, xa escoitar a ver o que decían, porque a veces era moi divertido as cousas que decían. Mas barullo que festas, porque nós temos as vozes moi altas, eu xa teño moi alta de todo, pero tiñan as vozes altas, e nós cadábamos de estar ali un guardia, era moi malo, e cando nos sentía, sempre tiña que vir á porta. E a xusticia é ala que non había cartos pa comer, e levábanse á xusticia, porque por calquera cousa ou entrabache unha vaca e comíache unha leira de millo ou unha horta de coles en vez de arreglarse, e decir, bueno, pois mira, a mitad do que eu teño, das coles que eu teño plantadas, quedanche para ti, ou unha leira de millo, bueno, pois eu te pagarei, cando collas xa che darei, pois non, a denunciar á xusticia. O mellor o queríanche entrar na tua eira. Eso, dicir, no, según tal, eso pertenece-me a min. Bueno, solidaridade coas terras e que a leira nunca houve, cada un sempre defendeu ben o seu. Había na cousa do momento, de compartir, agora nas propiedades. Colleulle manía a miña nai, non sei por qué, a tolemia. Prenderlle a cabra sempre a beira donde chegar ás colas. E mamá se, Farruco, mira que Farruco, mira que tal, el nada. Pero un día mamá enfadouse tanto e foi e soltoulle a cabra. El ven chando a miña nai, estaba soliña na casa. Eu sentime rara a mamá e dixen, ai, Dios mío, que pasa aí? Ai, que lle pasaría a mamá? Vin correndo, e atrás ven meu irmán. Era o Farruco que lle quería pegar a miña nai. Pero miña nai colleu así dúas pedras e mira, eu pensei que lle esmajaba a nariz, colleu así dúas pedras e empecé, porque a mí non te chegas, facía así que as pedras diante da nariz de él. Pero ele sí que me veio chegar a miña máis e meu irmán corría.